As concentracións demandando a cobertura das prazas de atención primaria sucedense na comarca. Os veciños de Aguiño e a Pobra mobilizáronse ante os centros de saúde para denunciar a situación que están a vivir pola falta de médicos. A minguada calidade asistencial na atención primaria é unha realidade que están a sufrir os veciños e veciñas de moitos puntos da comarca. Esta mañá, a veciñanza de Aguiño concentrouse ante as portas do seu centro de saúde para solicitar a cobertura ao 100% das prazas de médicos. Esta última semana só había un profesional atendendo durante 5 horas ao día, algo insuficiente para os pacientes que amosaron o seu sentir. Tampouco non teño médicos, eu teño doutora aquí nesta clínica e veño cada 2 por 3 e nunca está, ou está de baixa e teño que ir a Ribeira, en Ribeira pasa medio uns 8, isto non pode ser así tampouco, é tardar se cadra 15 días en darche unha cita para vir á doutora. E despois, se ti te encontras mal, tens que ir a urgencias ao Barbanza. En urgencias no Barbanza dinche que non é como para ir a urgencias no Barbanza, entonces non sabemos que facer. Apuntou que no seu caso seguirá asistindo ás concentracións ata que se dote o centro de saúde de Aguiño do persoal necesario para atender a todas as persoas que o precisen. Hai que pedir, porque penso que é un dereito que temos todos, penso que esta é unha cousa que non hai que pedir por favor. É unha cousa que temos dereito, cotizamos por el. Non hai que pedir por favor, non todo o mundo pode ir ás privadas. É que coste, cando vayan todo o mundo ás privadas tamén han de ter lista de espera nas privadas, pero nós estamos quitando tamén para a Seguridade Social. É moi triste que veñas e un día teñas un médico, pois outro día se non teñes, depois que veñas oito, tens que empezar a contar todo outra vez o que tes. Vai a cambiarche ese tratamento. Non digo que sean piores uns que outros, digo que cada un ten o seu, aquel. E reclamou que se cubran as prazas dos médicos cando collen unha baixa ou non estean por vacacións. Te veñes unhas veces un día despois non ves a ninguén, pois outro día sabes outro. Conto outra vez o chisme, se tes... Non estamos, non hai direito a isto. Eu non pido nada, por favor, pido e sigo o que é necesario. É o que temos hai moitos anos que non o quiten agora. Unha atención sanitaria que cada vez precisa máis poboación polo seu avellentamento. E máis a población en Ribeira tamén aumentou moito en todos os aspectos. Temos menos médicos, estamos peor atendidos. Entendes? Entón, que traballen, que para iso están sentados nos despachos, con aire acondicionado no verán e con calefacción no inverno. Non mollan os collóns falando mal no mar, nin andan co cemento. E nós traballamos, eu traballei en fábricas toda a vida, ao frío, no peixe, con dereito á Seguridade Social. Non teño hora porque tiñame que tocar a lotería para ir ao de pago, pero non teño por que se eu pagín, e pagamos todos. Na concentración fíxose un chamamento para que a poboación se una a esta loita para contar cos médicos precisos. Que todos deseamos que nos atendan ben. E de momento os que hai atenden, pero non hai, se un se pon malo, xa ten que cubrir a outro a xuntar as dúas consultas. E non pode ser. Isto vamos a peor porque estamos moi ben aquí, E hai uns poucos anos, 2 anos para cá, cando se jubilaron, de momento estaban moi ben atendidos. Jubiláronse e despois xa quedou unha cousa, viñan uns días, outros non viñan, agora estamos así, estamos fatal. Eu non acordo aquí estar tan mal como agora. E na Pobra do Caramiñal a situación segue igual de intensa que a semana pasada. Os asistentes mostran a súa frustración respecto a que non conten cun PAC operativo polas tardes. Lembran que, dende hai máis dun ano, o centro de saúde perdeu prazas e funciona con 6 médicos de familia e 6 enfermeiras, unha redución que consideran injustificada e que, según din, repercute directamente na atención que reciben. Con todo, lembran que a sanidade pública é de todos e hai que loitar por ela. A sanidade sea pública e que se manteñan todos os servicios posibles para que a xente poda estar atendida, pois pareceme unha cousa primordial. Todos penso que os partidos políticos deberían facer unha aposta importante por traballar por esta sanidade, que é unha sanidade de todos. Hai que buscarlle unha solución e a solución é
máis médicos, máis centros mellor dotados e o profesional mellor pagado. Vamos a ver, queren destruir a sanidade pública? Bueno, pois vemos que pretenden. E a sanidade pública é pola que temos que defender todos, porque a sanidade pública é que vamos todos. A privada vai quen pode, pero o mellor que pode ter un país é a sanidade pública. As concentracións, aseguran, seguiránse dando cada semana ata que a Administración Autonómica dé as solucións ás problemáticas sociais que se están dando na comarca respecto á atención sanitaria.